Na explotación das desigualdades, hai unha serie de binomios, xente rica, xente pobre, persoas adultas ou de idade avanzada, xente moza, xente nova, e homes e mulleres. Doble, triplemente prexudicadas como mulleres, neste caso, ademais, vós como mozas, e no noso caso como galegas. O que nos queda ás mulleres é a loita, quedanos activarnos e loitar. Entón eu vou aproveitar aquí que...